Bailada das damas de todo o tempo. Calquer lugar é bon para morrer. Non se distingue o home da muller. A morte é neutra, das Tod en alemán. Xénero e sexo non sempre van de man, pois unha cousa é a anatomía e outra é a gramática, falaz dicotomía. Non ves a morte femenina ser. Calquer lugar é bon para morrer. Donas do tempo pasado ou do actual, a morte a todas trata-os igual que os cavaleiros. Clio ben o di. Moitas mulleres morreron así. En Rouen foi Xoana d'Arco queimada, Antoinette en parir guillotinada. Chapacuidis viute, ou merillou perecer. Calquer lugar é bon para morrer. Eis unha flor para o lume e para o mar. A praza, o pazo ou calquera lugar onde a muller teña o seu pasamento, que serga unha rosa sobre o seu movimento. Nesta materia non é discriminada. Inés ferida, Mariana agarrotada, Mary Jou solagada, Xoana a arder. Calquer lugar é bon para morrer. Ricardo Carballo Calero.